A vila turística por excelencia das Rías Baixas presenta unha imaxe pouco habitual. Rúas desertas, sen apenas clientes nas tendas e con boa parte dos establecementos hosteleiros pechados. Habrá que resistir. Ya ves, non hai un alma, mira. No mítico paseo de Silgar non atopamos esta mañá ningún bar no que mercar un café, sin esta rúa onde tamén hai unha panadería. En realidad xa tiñamos cafés para levar, o que pasa que non tiñamos tan publicitado. E agora, cun gran cartel na porta, a cousa parece que funciona. Empezamos onte así un poquinho máis a gran escala, pero bueno, contentos, polo menos para ir capeando o temporal. Pola rúa, algún xa andan cun café na man. Tomámolo donde podemos, agora iremos pa playa a tomalo, que non, na casa non sabe igual. Pero a outros custalle eso de pedir para levar. Na casa é donde mellor se toma café Ahora. ahora. Ahí cogimos uno para llevar, pero hoy ya está cerrado. Pero desde que dieron esta orden ya no hemos vuelto ahí a ningún sitio, está cerrado y bueno, y para llevar la verdad que no, es una cosa que creo que yo no me acostumbro. O sector da hostalaría é o máis prexudicado polas restriccións impostas polo coronavirus. Ben certo é que no tema de aloxamento estamos en temporada baixa, aínda que os fines de semana os establecementos que están abertos estaban traballando bastante ben e normalmente nunha situación normal estarían traballando, pero sobre todo os bares, cafeterías e restaurantes ahora mesmo que máis está afectando, porque son non solamente o turismo, sino tamén os propios veciños do pueblo, non? Dende o consorcio recoñecen que as medidas son duras, pero que a saúde é o primeiro. Non deixa de ser un sarro de agua fría sobre un sector que, bueno, que está sendo dos máis perjudicados. Entendemos que o máis importante é a salud, o que pasa que, bueno, o que ven é a cortar máis a temporada. Pero agardan que todo isto sirva para salvar a ponte da Constitución no caso de que non se prorroguen as limitacións, que en principio rematarían o 4 de decembro. Está no aire, pero, bueno, nós non damos nunca un sector traballador, un sector que tira pa diante, non o damos nunca nada por perdido e intentamos ver o lado positivo e esperar que se poda traballar. Si non, bueno, pois a seguinte cita será do Nadal e sobre todo o de cara a fin de ano. Dende o consorcio reclaman un salvavidas por parte das administracións a todos os niveis, celebran as axudas xa anunciadas, aínda que consideran que son precisas máis para que ninguén quede polo camiño.